Moi boas, benvidos a Contrastes, o programa de debate de Canal Rías Baixas, a 7 Canal Rías Baixas para todos aqueles que xa nos estades a ver dende a TDT. Hoxe, como cada xornada, temos un novo tema a debate, un tema de actualidade. Hoxe falaremos do bilingüismo na educación en Galicia e para iso teremos como convidados 5 persoas representativas dos distintos eidos de educación. Teremos unha persoa representante da Mesa pola Normalización Lingüística, unha persoa tamén que ven dende Galicia bilingüe, teremos un mestre, teremos unha nai de alumnos e teremos tamén unha representante do alumnado e pasarei a presentarllos nuns intres de seguido tras coñecer os patrocinadores e a cabeceira. Benvidos de novo a Contrastes, como lles decía fai uns intres, hoxe falaremos do bilingüismo no ensino en Galicia. Como saben, onte tuvo lugar unha manifestación en parte do estudiantado galego no que se facía unha defensa contra o maltrato do galego. Tamén dende organismos como Galicia Bilingüe teñen un autobús, unha unidade móvil que está percorrendo toda Galicia recabando sinaturas para derrogar o que é o decreto 124/2007 que aplica de xeito obrigatorio o galego en moitas máis asignaturas que o ano anterior, por exemplo, nos centros educativos desta comunidade. E para falar deste tema, do que hai moito que decir, teño hoxe comigo a 5 convidados que sen máis xa lle paso a presentar. A miña dereita está Francisco Rei, representante da Mesa pola Normalización Lingüística. Moi boas, benvido. Boa noite, grazas. Benvida tamén Gloria Lago, representante de Galicia Bilingüe. Benvida. Hola, que tal? Boas noites. Boas tamén a Ramón Rodríguez, mestre do CEIP Escarabote de Boiro. Benvido. Moitas gracias por invitarme. Benvido. Damoslle tamén a benvida a unha nai de alumnos, Elena Herrera, que chega desde Vilagarcía. Moi boas. Buenas noches. Benvida tamén María Villaronga, que é a representante neste caso do alumnado galego. Moi boas. Boa noite, gracias. E antes de pasar a fondar neste tema, vamos a ver un vídeo introductorio no que varios pais e nais de Vilagarcía falan pois deste tema propiamente que abarcamos hoxe, o bilingüismo no ensino en Galicia. Vemos o vídeo. Bien, la verdad es que no me da igual, o sea, me da igual hablar en castellano que falar en galego, dame o mesmo. Aparte, penso que os nenos é mellor que saiban as dúas linguas, pero bueno, quizá daríalle un pouquiño máis de importancia ao castelán por motivo de pois sair fora ou ter que facer outras cousas en outros sitios. E o seu fillo ou filla como se desenvolve nos dous idiomas? Vostede? Penso que ben porque cando facemos os deberes en galego, facémolos en galego, cando facemos os de castelán, falamos en castelán, o sea, non hai problema. A mí, yo particularmente prefiero el castellano, porque el niño entiende, o sea, en casa hablamos castellano. A mí me resulta más difícil explicarle una lección en gallego que en castellano. ¿Y su hijo cómo ve que se está desenvolviendo con esta enseñanza? Mi hijo es pequeñito, por ahora bien, él entiende. Por ahora, mi sobrino, por ejemplo, que tiene 6 añitos, ya nos cuesta más al estudiar las partes del cuerpo. Primero tenemos que enseñarle en castellano, después traducírselo. Es más rollo. Yo creo que es más complicado. No me gusta que den la educación toda. Hay asignaturas, temas que yo sea es dificultoso en castellano aprenderlos y en gallego muchísimo más. ¿Usted cree que es más difícil que aprendan en gallego esas asignaturas? No es que lo aprendan en gallego, es que solo lo aprenden en gallego. Hay cosas que no aprenden en castellano. Que yo estoy a favor del gallego, evidentemente, pero no en ciertas cosas del aprendizaje. Igual daría más horas en gallego, pero no ciertas asignaturas en gallego. En galego. E que lle parece? Ben. Gustaríalle que se dese máis castelán ou máis galego? Como ve vostede? Pois galego, somos galegos, non? Sí, yo creo que debe ser 50%. Estamos en la Comunidad Autónoma de Galicia y creo que deben aprender a hablar en gallego. Sin dejar de lado el castellano, por supuesto. Me parece fatal porque no podemos elegir la educación de nuestros hijos, nos la imponen. A mí si me dicen que a mi hija le van a enseñar inglés en vez de gallego y hacen bilingüe, me parece perfecto, pero en gallego
No, porque al final le cierras barreras. En vez de abrirlas al resto de España, lo que estás haciendo es cerrarlas. Yo sé a mi hija le enseñan a leer y a escribir en gallego. El día de mañana, si tiene que ir a Madrid a estudiar, ¿qué va a tener? ¿40.000 faltas de ortografía? Hombre, vamos a ver, pareceme ben, pero hai asignaturas como matemáticas que dan en galego que fan un caos total aos rapaces, porque confunden, se están falando nas asignaturas, mesma hora de facer os exámenes están en lengua e escriben en galego, o sea que o galego está ben, eu falei no toda a vida e sigo falando, pero me parece moito no colegio poñerlle aos rapaces todo en galego, porque os rapaces, nos ao fin ao cabo, fora de Galicia, van a falar en castelán, que non van a falar en galego. E tamén vai chegar un momento que vai haber o problema da lengua, cando vayan por aí, que están acostumbrados ao galego, e non van a saber falar en castelán. Ben, xa temos unha primeira base para o debate sobre este vídeo e sobre todo este tema do bilingüismo na educación. Vamos a facer unha primeira rolda para coñecer as posturas dos convidados que temos hoxe con nós. Comezamos pola miña direita, Francisco Rei. Moi ben. Ben, respecto un pouco do que acabamos de ver no vídeo, é un pouco co que me quedo, un pouco é que a realidade que se vive na rúa, que se vive na sociedade, non desde agora mesmo, nin desde este último ano, nin tampouco desde os últimos tempos, é dicir, unha realidade que se vive desde sempre, non? É dicir, o galego continúa sendo, efectivamente, a lingua que socialmente, fala maioritariamente a nosa xente, a nosa sociedade, pero ao mesmo tempo, moitos dos seus falantes teñen unha consideración inferior, non? Do seu propio idioma, teñen unha consideración secundaria, unha consideración, en moitos casos, marxinal, non? Atopamos o tópico eterno de que efectivamente o galego para fora do país non vale para nada, e desta maneira tamén o que vemos é que se mantén a conciencia de que ao final o único futuro que nos queda é a emigración, non? Como se efectivamente a única saída laboral sempre fose marchar para fora, non? Sempre fose marchar para o estranxeiro, non? Eu penso que efectivamente as galegas e galegos polo menos deberíamos aspirar a poder traballar e a poder vivir no noso propio país, en este caso a poder lóxicamente utilizar a nosa lingua sen prexuízo de coñecer por suposto outras linguas como pasa en calquera lugar do mundo, non? É dicir, en todo o caso, Galiza sempre foi un país desgraciadamente emigrante, a inmensa maioría da xente que emigrou o único que sabía falar era galego, porque era xente de sociedade, dos niveis máis baixos da sociedade, e iso non lle impediu traballar polo mundo adiante. Moi ben, grazas. E coñecemos agora outra impresión, neste caso a de Gloria Lago, representante de Galicia Bilingüe. Gloria. Sí, bueno, yo creo que es cierto que hubo un momento en la historia en que el gallego estaba muy desprestigiado, y de hecho no estaba al alcance de los estudiantes, no se podía estudiar en él, la administración no lo contemplaba en absoluto, pero creo que eso ya pasó. Por suerte ahora el gallego es una lengua con muy alta consideración en Galicia, de hecho nuestros políticos se expresan casi siempre en ella, y es la lengua que está siendo tan mimada que está siendo impuesta, ¿no? Lo que dicen estas madres es lógico, es decir, hay muchos niños en Galicia, tal vez el 50%, que tienen como lengua materna el español, que es una de las lenguas de aquí, porque tenemos dos, y bueno, prefieren que estudien en ella porque les parece que es lo lógico, y esto sucede en todos los países de Europa, es decir, lo que sucede en Galicia no pasa en ningún sitio, es decir, los niños tienen derecho a estudiar en su lengua materna, y aquí se les está privando por cuestiones políticas de poder, de dinero y demás, y me parece una injusticia. Es lógico que se quejen. Ben, está clara a súa postura. Seguimos coñecendo impresións, neste caso coñecemos a impresión dun mestre, neste caso do Colexio de Ensinanza Infantil e Primaria de Escarabote, en Boiro. Ramón Rodríguez, cando queiras. A conclusión que saco é que a maior parte das persoas que neste vídeo manifestaron unha postura en contra do galego era pola imposición. Para mí ese é o término co que me quedo. Quer dicir, posiblemente, se as cousas deixaran circular pola súa vía normal, que eu creo que, como dicía a compañera, é unha lingua viva, unha lingua que está aí, unha lingua que tivemos todos desde o noso nacemento e que coñecemos seguramente, posiblemente non tiveramos as dificultades e os enfrentamentos a nivel político, a nivel asociativo, a nivel de colexios, a nivel de pais, que en algúns casos se produce. Eu podo contar a experiencia do meu colexio. No meu colexio nunca se intentou impoñer, quer dizer, sempre se intentou respetar o que está legislado, o que nos mandan, e dentro deso valorando un pouco a lingua materna que teñen os cativos. A gran maioría do noso colexio é escolarizado en galego. Pode falarvos do 70 ou 70 e pico por cento das materias imparten en galego, respetando sempre aqueles muchachos que por culpa da emigración ou da inmigración que nos visitan ou alumnos que temos, en todo momento enseñarlle en castelán, porque lle resulta máis fácil o aprendizaxe. E non pasa absolutamente nada. Eu creo que isto é máis política de cara á calle, de cara á rúa e de cara a algunhas entes que a realidade dos centros. Ben.
Seguimos coñecendo impresións, neste caso falamos cunha nai de alumnos de Vilagarcía, Elena Herrera. Hola, buenas. Pues nada, yo venía a defender un poco que efectivamente tiene que haber una convivencia entre los dos idiomas. No, en ningún momento me niego, digamos, a que ni soy reacia a que se estudie el gallego como idioma o la cultura de Galicia, que creo que es importante el tenerla, pero sí veo que va a ser a la larga, digamos, perjudicial que por X motivos tengas que salir de lo que es Galicia, no porque te tengas que ir a trabajar fuera, el simple hecho de que a un padre le destinen a otro sitio conlleva que sus hijos tengan que cambiar de centro. Y eso lleva añadido que todo lo estudiado anteriormente, como son todas las asignaturas troncales, tengan que volverlas a reestudiar, puesto que no saben los ríos en castellano, no saben las partes del cuerpo en castellano. Entonces yo creo que es más perjudicial en ese sentido que beneficioso. Sigo pensando que no estamos en igualdad en cuanto a que el gallego hoy por hoy, la normativa dice que es a partir del 50%, en la gran mayoría de los centros está dando prácticamente el 100%, y entonces me siento en desigualdad con respecto al resto de la gente. Yo tendría que tener derecho a poder decidir el idioma en el que quiero que mi hijo estudie. Se da 1 hora de castellano y entiendo que si en 6 años que se estudian 2 horas de inglés semanales no se sale en sexto de primaria sabiendo escribir perfectamente el inglés, ni hablado ni escrito, vamos, con lo cual considero que el castellano, si lo estudiamos 1 hora semanal, 1 hora, en una asignatura solo como lengua, no se va a saber, no se va a tener una base buena. Ben, seguimos coñecendo impresións nesta primeira quenda e facémolo agora pois dende a perspectiva do alumnado con María Villaronga. Bueno, dende esa miña opinión, dende logo, como alumna, podo decir que non recibo 100% das horas en galego, que entendo que algúns pais teñan medo porque eles non tiveron a oportunidade de ter unha educación cun 50% que o que está agora estipulado de horas en galego, que igual agora se topan con intentar axudar os fillos e hai termos pois que non comprenden tal, eso entendo, pero eu estudiei nas dúas linguas, coñezo o nome dos ríos nas dúas linguas, e na que che des ciencias naturais e matemáticas en galego, ti acabas sabendo os termos nos dous idiomas, porque o que estás facendo ao fin e ao cabo é aprender, estudas, formaste, todo eso. Eu penso que así como hai unha demanda por parte do alumnado a recibir clases en galego que nos gustaría, que debería ser atendida, e ter en conta tamén un pouco estudantado, porque nos estamos posicionando moito en parte que se os pais queren o que os seus fillos estuden e tal, pero hai que contar tamén co que queremos, o sea, co que queremos nós, con como nos sentimos os máis cómodos, porque hai moitos nenos do rural que lles foi moitos anos imposto, por exemplo, o castelán e non se senten cómodos e tiveron que renunciar a ele, moitas cousas máis, non sei, eu penso que debería escoitarse tamén o estudantado, o profesorado tamén, que sendo a súa lingua natural o galego, pois tivo que amoldarse a falar castelán e todo eso, e creo que falando dun 50% de horas, non só 1 hora o castelán, impartidas as asignaturas un 50%, que non penso que houvese problema para, non sei, para confundir os alumnos nin nada deso, nin ter esas reaccións de medo por parte dos pais, porque todo que sexa cultura e máis habendo bilingüismo, penso que para os nenos terán moita máis facilidade no futuro para formarse a aprender outras linguas, así como se metan nenos en colexios bilingües aprendendo inglés, porque o galego non se son daqui, é unha lengua daqui, é a nosa lingua. Sí, bueno, yo creo que has dicho algunas cosas que no son totalmente ciertas. En primer lugar, los alumnos no todos quieren la educación como tú dices. De hecho, hay muchos profesores que nos cuentan que sus alumnos les piden que les den la clase en castellano y algunos les piden, no me chivo, profe. Es decir, eso no es verdad. Hay muchos niños que quieren que se les enseñe en castellano. En segundo lugar, no es nuestra lengua natural, porque la naturaleza son los ríos, las montañas. La lengua es un instrumento que utilizamos las personas para comunicarnos y debe estar a nuestro servicio. Y aquí tenemos dos lenguas. De la misma manera que no es bueno que a un niño gallego hablante se le obligue a estudiar en castellano, lo contrario tampoco es bueno. ¿Que al final puede aprender? También podría aprender al revés, pero no es justo. Y además coarta nuestra libertad, porque como padres muchas personas nos comentan que sienten su libertad coartada. Es decir, ¿por qué si la lengua española es oficial en Galicia,
¿Por qué los niños no pueden estudiar en su idioma si se hace en todas partes? ¿Somos los más listos del mundo? Pues no. En Irlanda, en Gales, en Finlandia, también le tienen mucho cariño a la otra lengua, con la cooficial, por así decirlo, una de las dos lenguas, porque las dos tienen el mismo estatus, son exactamente equiparables legalmente. ¿Por qué esos países dejan elegir a los padres? Pues porque les parece una cuestión de libertad y de respeto. Y con eso no quiero decir que no deban aprender la otra lengua a lo largo de toda la enseñanza. Si un niño es escolarizado desde pequeñito hasta que acaba secundaria y tiene el gallego como asignatura obligatoria, puede llevar una vida perfectamente normal en Galicia y ser respetuoso e intercambiar idioma cuando habla con un gallego hablante. No hay ninguna necesidad de imponérselo. Lo que pasa es que lo que se quiere hacer es una sustitución lingüística. Y esto se está llevando a cabo de una manera muy perversa, no solamente en la enseñanza, en todo. No hay una subvención si no utilizas el gallego. Quieres optar a un concurso con la administración, tienes que presentarlo en gallego, aunque lo tengas que traducir. No hay ayuda a los escritores nuevos que quieren escribir en castellano, cero, patatero. Y es todo así. Y la gente está percibiendo que están coartando nuestra libertad. Y los gallegos no nos deben de conocer, porque amamos mucho nuestra libertad. Y nos sentimos pisoteados en ese sentido. Y por eso han tenido que surgir pues, grupos como nuestro, que tenemos que defender algo tan elemental, que en otros países no tenemos que defender. Lo que estamos viendo en Galicia bilingüe, en otro país sería impensable. Cuando estuvimos en Estrasburgo el otro día y comentamos esto, es que no se lo podían creer, nos miraban con cara de pena. Lo que pasa aquí es una barbaridad. Queren contestar dende a mesa pola normalización lingüística? Sí, non, en todo caso, pois tamén efectivamente falar así un pouco, non, do que se viña comentando. Na nosa opinión, pois efectivamente aquí hai unha política pois que na nosa opinión non é de imposición, habería que cambiar o prefixo, non? É dicir, no noso caso nos entendemos que en todo caso non se está impoñendo, sino poñendo onde o galego nunca estivo, en ámbitos onde o galego nunca tivo presenza ao longo da historia, ou repoñendo ali onde o galego perdeu a súa presenza porque outra lingua o sustituiu por razóns que son perfectamente coñecidas e que son perfectamente comprensibles do punto de vista histórico, do punto de vista social, económico ou cultural, non? Efectivamente, en Galiza hai dúas linguas que son o galego e o castelán, pero tamén non é menos evidente que unha das linguas non é propia do noso territorio, non foi creada polos galegos e polas galegas, é unha lingua que pertence a outro territorio e que por razóns históricas, por razóns políticas e por razóns económicas, veu aquí, introduciuse aquí e foi, pouco a pouco, pois adoptada pola xente como modelo de prestixio, non? Primeiro polas clases sociais máis altas e posteriormente polo conxunto da poboación, non? Mais en todo caso nos entendemos que tamén, é dicir, galego e castelán non son con chinchino, non? É dicir, eu penso que son linguas bastante semellantes, eu penso que a intercomprensión é facilísima entre ambos os dous idiomas e calquera persoa que utiliza o castelán, eu creo que coñece o galego, os estudos din que máis do 95% da xente coñece perfectamente o galego e sería mesmo capaz de falalo. E no caso da xente que utiliza o galego, 3/4 do mesmo, non? Todo o mundo que falamos galego na nosa vida diaria coñecemos o castelán, podemos nos expresar perfectamente en castelán e podemos sair polo mundo adiante falando perfectamente en castelán e incluso aprendendo outras linguas sin ningún problema, non? Sí, Ramón. Eu quixera dicir o seguinte, quero dicir, eu o que non entendo é esta guerra de impoñer unha ou de poñer. Eu poño o prefijo in porque a realidade é esa. Eu como mestre a min impoñenma. O igual que antiguamente eu son nado nunha aldea do rural galego da provincia da Coruña, que o nome xa o di todo, chamase Gravanxa, que dita un nome moi musical. É máis coñecida a aldea pola cantidad de autobuses dunha empresa de transportes que hai ali que polo número de habitantes da aldea. Pero Gravanxa, o nome da empresa tamén é Gravanxa. Hai Garavanxa ou Gravanxa, é onde está a dúbida, non? Bueno, eu na miña casa falouse sempre galego, pero cando con 4 ou 5 anos nos fomos a vivir a Santiago, eu era paleto, pero era paleto por moito dos abandeirados que hoxe están botando unha bandeira do galeguismo, con todos os meus respetos a que non faga, pero que dicir que eu senti o galego de toda a vida, pero cando non sabía falar galego, o castelán, pois era considerado como menos. Vale? Hoxe dá má sensación de que desde certos sectores se pretende facer exactamente o mesmo co castelán, que dicir, arrinconar o castelán e ensalzar o galego. Que facía falta ensalzar un pouco o galego porque estaba pois xogando na regional, perfecto. Agora, non queiramos pasar ou facer o que a nós nos fixeron, facelo á inversa. Eu creo que o galego é unha lingua totalmente viva na nosa sociedade, totalmente viva nos nosos colexios. Eu repito, no meu colexio, co seu seseo,
o 100% dos cativos, bueno, non 100% porque temos 3 ou 4 inmigrantes, ou que nos viñeron de outras partes de España, falan galego. Non é necesario impoñerlo, eles mesmos cho piden, pero sí estamos notando unha gran dificultade a hora de expresarse en castelán. Que dicir, son rapaces que cometen moitas faltas de ortografía por a dificultade en algúns vocábulos que en galego son dunha maneira, en castelán son de outra. Bueno, están tamén no momento de aprendizaxe, que dicir, isto é todo corrixible, pero maioritariamente, cando estamos na clase de lingua, de castelán, moitas veces vai se lle olla falan en galego. É certo, tamén a mí me pasa, que dicir, a min ás veces tamén se me vai a olla e non é que o galego sexa a miña lengua vehicular todo o día, non, porque na casa a miña muller é castelano parlante e falo con ela en castelán, e sempre tuve esa dote de intentar respetar na lingua en que a min se dirixa, non? A min o ano pasado tiña un neno da República Dominicana. Según a legislación, este neno tiña que integrarse o 100% ás áreas en galego. Antiguamente non había esta posibilidade, que dicir, o neno tiña a posibilidade da exención. No novo decreto non hai esta posibilidade en primaria, haino a partir de cuarto de secundaria. Corrixídeme se cometo un erro, pero creo que non estou errado no que digo. E, lóxicamente, este cativo tiña que estar escolarizado completamente en galego, nas áreas que son de galego, e as outras que maioritariamente falan en galego, pois tamén as damos en galego. Que dicir, nosa educación física está en galego, e iso que a profesora é madrileña, que dicir, pero está afincada aquí, coñece perfectamente a lingua e expresa perfectamente. O profesor de PT de Zamora, e fala galego, e fala galego cos cativos. A profesora de segundo curso é de León, e fala galego. Quer dicir que temos un pouco tamén dentro do profesorado. Non sei se é a realidade de toda a Barbanza ou se é a realidade de todo o ensino, pero que si somos moi respetuosos cos nenos que non falan ou que non coñecen a perfección a nosa lingua. E o decreto respetámolo, ás veces non lle facemos moito caso. Pero iso é normal, dentro das nosas casas, aínda que nos veñan as directrices desde arriba, tú adaptas. Pero o problema quizás sexa en que hai persoas que levamos outra forma de ser e que queremos impoñer, e eu sigo utilizando o término porque me parece que a dificultade que temos entre nós e oíndovos un pouco aos pais e a Galiza bilingua quizás sea eso, e oíndo o vídeo. Eu a conclusión que sacaba era eso. Igual, Ramón, a realidade no vosso colexio que está en Boiro, que é unha zona maioritariamente galegofalante, é distinta á realidade que se está a vivir no colexio, por exemplo, dos filipenses, que está inmerso nunha área con máis castelanfalantes. Hombre, yo creo que intentan siempre estar en la legalidad, que es lo que se le está imponiendo. Yo sigo diciendo que es una imposición, porque la normativa dice que es a partir del 50%. En cuanto dicen a partir de, es lo que el centro bien quiera. Entonces, es cierto que a lo mejor gimnasia o música lo dan en castellano. A mí no me parece, porque el problema lo van a tener a la hora de escribir, con faltas de ortografía, a la hora de... no sé, o sea, es triste que una madre tenga que recurrir a un diccionario para leer una circular del centro. Yo no soy de Galicia, vengo de Madrid, por circunstancias, me enamoré, me vine aquí. Mi marido es de aquí, estudió en Valladolid, no ha tenido ningún problema y sabe gallego. Y no ha estudiado todas las asignaturas en gallego. Sí es cierto que se tienen problemas a la hora, porque si tú das la asignatura de ciencias de conocimiento do medio en gallego, no vas a saber cómo son los nombres de los peces en castellano, porque no te están dando la opción de tenerlo, de poderlo estudiar en castellano. Luego sí que hay problemas. Entonces, yo sigo manteniendo mi posición. Yo en ningún momento estoy en contra del gallego, creo que es necesario, es cultura. Sí pondría a lo mejor la historia de Galicia, lo veo más interesante, y no sé, y las troncales no darlas en gallego. Yo creo que es un atraso, es coartar al final la evolución de los niños en cuanto a un futuro. Y puede ser incluso contraproducente porque puede crear rechazo en los niños. De hecho, está sucediendo. Sí. A nosotros nos llegan muchísimas cartas de padres que nos dicen que los niños le están cogiendo manía al gallego, y es una pena. Es una pena. ¿Y por qué? Pues porque lo que está transmitiéndose a la opinión pública del 50%, todos sabemos que no es verdad. Que nosotros queremos que la Consellería de los datos oficiales no nos los dio. Bueno, pues lo que hicimos fue movernos por las librerías y conseguir los listados de libros para ver qué asignaturas se iban a dar este año en concreto en gallego. Bueno, pues es que era todo. ¿Por qué? Pues porque incentivan económicamente a los centros que van más allá. Bueno, pues la proporción era lengua española y religión, o lengua y educación física. Eso es la realidad. Y además yo quiero que quede muy claro para que la gente que no tiene niños en edad escolar, o que a lo mejor no sabe lo que está pasando en los centros, lo sepa. No es solamente la enseñanza en cuanto a las asignaturas, es mucho más. Hay una guía que se ha hecho llegar a los centros de enseñanza para planificación de los centros, que es una vergüenza.
Se intenta que absolutamente todo esté en gallego y que desaparezca la otra lengua, que es la lengua materna de muchos niños, de las webs, del menú del comedor. Las directrices son terribles, es decir, hay incluso una recomendación para que los niños de secundaria cambien su nombre y apellido al gallego, pero por favor, es decir, algo tan íntimo como tu nombre que te han dado tus padres, es una cosa terrible. Se dice que se ponga niño gallego hablante como modelo en el aula, porque de lo contrario se le causaría una herida emocional. Bueno, es algo de verdad tan disparatado que es una pena que no tengamos medios para informar a los padres y que sepan lo que está pasando. Crear la figura del voluntario de activación lingüística. Bueno, pero ¿qué es esto? Es que nos hemos vuelto locos. Entonces, no solamente, de verdad, quiero que la gente sepa que esto va mucho más allá. Es un proceso de sustitución lingüística, con campañas dirigidas a los pequeñitos. Hay una para niños de 5 y 6 años, para que incluso en casa se les lea solo en gallego. Y una de las frases es, no renuncies a la lengua de tus abuelos. Pero vamos a ver, ¿qué edad tienen los abuelos de hoy en día? ¿Cuántos de ellos son castellanohablantes? Pues muchos. Pues de eso se trata, de no renunciar a la lengua de la familia, porque a lo mejor no quieren hacerlo. Temos que irnos á publicidade, pero eu quería saber se nas aulas percibides esta situación que están comentando mestres, nais desde Galicia bilingüe. Para nada, o sea, todo o contrario, dende a miña opinión, tal vez sexa polo ciclo no que me encontro atopo eu na universidade e tal, pero para nada, o sea, en 2 cursos o terceiro que cursei, tería en total 4 asignaturas en galego. En la universidade, claro, estamos hablando de primaria e secundaria, claro. Hai moitos galego falantes entre o alumnado. Claro que sí, tienen todo el derecho, pero es que estamos hablando de que hay mucha población infantil que tiene otra lengua materna. ¿Por qué no respetar eso si la UNESCO reconoce que es lo mejor para los niños? ¿Por qué este empeño en cambiarle el idioma a los niños? ¿Para qué? Mira, perdóname un inciso, con respecto ao que dicías tú da lectura en galego, nós, por exemplo, temos unha cousa moi curiosa. Os rapaces maioritariamente expresanse en galego e, en cambio, leen en castelán. Pues moi ben, claro. Pero nós temos que, desde o centro, facer un fomento de lectura en galego para un pouco buscar tamén esa equiparación de que falábamos antes. Entonces, a maior parte das adquisicións de libros que facemos para a biblioteca, con fondos de normalización lingüística e de algúns proxectos de lectura nos que participamos, facémonos con eso. Por exemplo, participamos na campaña das mochilas viaxeiras, van 2 libros en castelán e 4 ou 5 en galego. Grazas, Ramón. Botamos en falta esa opinión deses pequenos e ímola ver nuns intres logo desta pequena pausa publicitaria. Xa estamos de volta en Contrastes. Se decía eu antes da publicidade que botamos en falta neste debate sobre o bilingüismo no ensino en galego a opinión dos pequenos, destes estudiantes de ensinanza infantil e primaria. Entonces vamos a ver un vídeo no que se reflicte a opinión destes pequenos. Mellor, pois non morre a lingua, non? Bueno, pois máis ou menos. Tendes alguna dificultade? Sí, porque sabemos hablar en castelán. Nos casos. E na vosa casa que lle parece? Pois ben, porque para eso vivimos aquí en Galicia. Para falar galego. En castellano todo es mucho mejor. Sí, ¿por qué? Porque es más fácil. En galego a maioría. E a ti que che parece? Ben. Mal. Sabíache que fose máis en castelán, máis en galego ou da chica? A min dame igual, os domino perfectamente. A maioría todas en galego. E que che parece? A mí perfectamente. Sí. Que tal te desenvolves nas dúas linguas? Moi ben. Sí. Gustache que se este ensinando pois coñecemento do medio, matemáticas, todo en galego? Sí, está perfecto. E na túa casa, que opinas? Que es lo mejor que se puede hacer en gallego. A ver, a mí gustaba máis cando era pequeno porque perde a costumbre. Os libros antes eran en castellano e agora cambiaron a galego. A min prefería que estuvera en castelano. Castelán. Na miña casa, bueno, sempre falame en galego, pero eu prefería que me falara en castelán. Porque, non sei, gústame máis o castelán. Casi todas en galego, menos lengua castellana, todas casi. Inglés. ¿Y qué te parece? A mí se me da fatal el gallego, muy mal. Yo preferiría siempre el castellano, no se me da nada bien el gallego. Los cambios, porque mi familia suele hablar toda en castellano y bueno, también es que las palabras cambian mucho a veces y no se me da nada bien.
Esta é a opinión da rúa dos rapaces de Vilagarcía, que escollemos o show. Supoño que haberá moitas impresións sobre este vídeo, non? Sí, efectivamente, para min é simplemente unha mostra da realidade lingüística que vivimos no noso país e que falábamos antes, os cativos evidentemente non son un sector social que viva na estratosfera, evidentemente viven, lóxicamente, segundo os mesmos modelos lingüísticos que aprenden da sociedade, que aprenden do seu entorno, que aprenden na escola, e que aprenden na familia, e, polo tanto, dunha ou doutra maneira, van desenvolver as mesmas ideas, os mesmos discursos que se lle aprenden, neste caso, evidentemente, na súa casa, na súa escola, no seu entorno. Polo tanto, non me parece sorprendente, non? É dicir, vemos que, efectivamente, hai incluso cativos, non? Que mesmo pola súa maneira de falar notase ben que son galegofalantes, ou que eles mesmo chirín que veñen dunha casa galegofalante, que preferirían, efectivamente, pasar o castelán porque entenden que o modelo de prestixio é o castelán e porque entenden que o futuro está en castelán, está no castelán, non? É dicir, é unha situación evidentemente dramática, non? Porque días claras que temos un problema grave, non? Segue habendo un problema de prestixio? A ver, a min pareceme que Fran dixo agora algo moi importante. Dixo que a realidade é a que eu que creo é que hai xente que a realidade non lle gusta e quere cambiala. Claro, pero eso non se pode facer a calquer precio. É dicir, o que non se pode facer é transmitirlle aos nenos, como se lles transmite a través dos libros de galego, de lingua galega, que é unha lingua que oprime, que é unha lingua correcta, o que ti dixeches antes. A lingua propia, porque surdiu aquí? Bueno, estásme a falar do século XII, do século IX. Bueno, pero no XIII ou no XIV entrou o castelán e polo que fose, a xente empezou a falalo. Como apareceu? Por unhas razóns clarísimas. Bueno, por unha cuestión de interese, evidentemente. Por unha imposición. Polo mesmo motivo que os galegos daquela comenzaron a falar latín e do latín surdiu o galego por unha cuestión de interese. Antes aquí había outra lingua e desapareceu porque a xente preferiu falar o latín, que era máis interesante. Claro, é que as linguas son eso, evolucionan. O que hai que facer é darlle a xente dereitos lingüísticos e recoñecer os seus dereitos para poder, vivir nesa lingua como quere moita xente, pero non con presións. É dicir, non se pode dicir aos nenos que hai unha lingua que é a natural de aquí. Eso son cousas que non se poden dicir. Nin transmitir a través dos libros que hai linguas que se deturpan. É dicir, as linguas evolucionan, non se contaminan, non se ensucian. Teñen unha evolución. Claro, hai xente que ao mellor non lle gusta, pero a realidade é a que é. E hai que aceptar a realidade. E coa que temos, temos que traballar, intentando respetar os dereitos de todos, non impoñer, porque se ti faz o traballo que estades a facer vos, por exemplo, cos colexos, enviando cartas como esta, Fran, os directores do colexo, con un número de expediente, a xente síntese acosada, e crear de rexeitamento. Un director que recibe esta carta, pero isto que é? Síntome vixiado. Sí, bueno, son unhas cartas que enviou a mesa por normalización. En primeira instancia o fixo os directores de colexos. Esta recibiu un director, como moitos, na que se lle facía constar un número de expediente. Entón, o director podía creer que era unha labor de inspección. É dicir, a mesa por normalización adoptou funcións que non lle correspondían, porque se alguén ten que inspeccionar un centro é a inspección educativa. Ben, pero que despois, non contentos con iso, enviaronlle a mesma carta, ou parecida, cuns termos aínda peores, os comerciantes, moitos deles da Coruña, esta carta, dicíndolle que se non rotulaban ou non utilizaban o galego, lles abrían un expediente. E moita xente que tiña unha tenda pequena, recibiu a carta e asustouse. Moitos chamáronos e dixeron, que vanme por unha multa. E dixeron, mire, non se preocupe, a Mesa de Formación é unha asociación privada, non é unha entidade pública. Ainda que reciban moitos cartos e teñan estes métodos. Hai que ter moito cuidado porque isto a xente o que fai ao final é crear rexeitamento hacia vos. Sí, por alusións. Sí, por alusións, simplemente para explicar en que consisten estas cartas e para explicar en que consiste isto que se acaba de comentar. A Mesa pola Normalización Lingüística, como asociación cidadá que é, e como outras moitas organizacións non gubernamentais, ten un teléfono de atención á cidadanía para atender queixas, para atender consultas, para atender reclamacións derivadas, neste caso, da imposibilidade de poder exercer as persoas galegofalantes os seus dereitos lingüísticos da mesma maneira que supoño que a xente tamén se poderá dirixir a Galicia Bilingüe e outras organizacións, non? Neste caso, nós, como moitas outras organizacións non gubernamentais, fundacións ou asociacións privadas de todo tipo, efectivamente, tramitamos as queixas, abrimos un expediente a efectos meramente administrativos, a efectos meramente
internos da propia asociación, e nós efectivamente poñémonos en contacto cos centros de ensino, cas administracións ou cas entidades privadas ou empresas que neste caso incumpren a legislación ou ben vulneran os dereitos lingüísticos das persoas galegofalantes que queren recibir, por exemplo, nesas empresas, neses comercios, unha atención en galego. Neste caso, na cidade da Coruña, hai un total de 19 expedientes abertos a comercios ou empresas, non 500, por exemplo, como dixo o Partido Popular, 19, ningún máis, ningún menos. Un deses expedientes, por certo, a xente creo que o ten que saber, foi precisamente para unha imprenta que cobraba un sobreprezo para aqueles traballos que a xente quería que se fixesen en galego. Por exemplo, uns pais que quixeron facer un convite para unha primeira comunión, un recordatorio en galego, pois a empresa díxolles que lle cobraría o mesmo prezo que se ese recordatorio se fixese en inglés. Nos, evidentemente, por iso, dirixímonos a esta empresa para dicirlle que non nos parecía correcto que se aplicase este sobreprezo a unha lingua que en Galiza é oficial e, polo tanto, pedimoslle que reconsiderase esa cuestión, como a empresa posteriormente fixo sen ningún tipo de problema. Pero eso es lo mismo que este proyecto de ley, o un anteproyecto de ley que regula el uso del gallego en el comercio. Es decir, ustedes no pueden entender que una empresa privada, en una empresa privada no hay lenguas oficiales, la lengua oficial obliga a la administración, no una empresa privada. Usted va a Londres y verá tiendas rotuladas en árabe, y usted quiere, entra, y si no, pues no entra, y no pasa nada. Pero tú no le puedes obligar a un señor que tiene una tienda a cambiar y empezar a hablar en el idioma que quiera el cliente, porque por esa regla de 3, ¿qué respetamos? ¿El idioma del cliente o el del empleado? Porque ustedes también se quejan de que algunos empleados no les dejan usar el gallego. En una cafetería, ¿cómo hacemos? ¿Qué prevalece? ¿El derecho del camarero si habla gallego, el del cliente? Es un absurdo. Esto que a ustedes les parece tan normal es tan disparatado que uno de los que recibió la carta fue una compañía aérea, una multinacional, y presentó una queja ante la Xunta de Galicia, y la Xunta tuvo que eximir su culpa y decir, mire, es que esto no fuimos nosotros. O sea, fíjese usted hasta qué punto la gente pensó que realmente era algo oficial. Y este señor que usted dice, es esta carta precisamente, la de esa imprenta, le contestan diciendo, dende a mesa queremos mostrarnos satisfacción por la regularización. ¿Pero qué regularización? Si él no estaba incumpliendo ninguna lei. Y despois le dice, fíjese usted qué cosa, O Estatuto de Autonomía estaba incumplindo. No. Unha lingua oficial é oficial para a administración. E supoño que para toda a sociedade tamén. Non, señor. Oficial é oficial. O sea, vivimos nun estado de excepción. É dicir, unha persoa se non quere... Bote vostede unha ollada a todos os países democráticos. Eso non existe máis que nas súas cabezas. En un país democrático, unha lingua oficial quer decir que a administración ten que dirixirse ao administrado na lingua da súa elección. Ou nunha lingua oficial. Non podo pedir que me se dixan en chinés, pero en galego ou castelán sí, e que teño dereito a recibir o ensino tamén nesa lingua, porque é un servicio oficial, pero unha tenda é unha entidade privada, comprende? E a continuación non contentos con iso, e din, retiramos o expediente, pero lamentamos o uso da forma toponímica deturpada La Coruña. La Coruña é un termo que non é oficial para uso oficial, pero un señor pode chamarle La Coruña como se lle chama Vitigudino, é dicir, é cousa del. E a continuación xe lle di, este atentado de ecoloxía lingüística. Usted comprenda que estos son verdadeiros disparates. E claro, o que consiguen con isto é crear unha sensación de opresión na xente, comprende? Iso non é a forma de promocionar unha lingua. A lingua hai que promocionar con agarimo, con boas formas. Que os galegos somos moi tolerantes, comprende? Non hai ningún conflito lingüístico na rúa, están a crearlo vostedes. Preguntábamosnos a estes nenos en Vilagarcía se o galego lle será útil para eles na súa función diaria, por exemplo, para aprender outras linguas. Mestres, alumnos, o galego é práctico no sentido de que os nenos bilingües, como se di, pois teñen máis capacidade para aprender outras linguas e é máis fácil aprender linguas, por exemplo, o francés, cando están agora do latín, lle axuda na súa educación no futuro? Home, nós en primaria non temos esos valores. É dicir, nós vemos que os rapaces aprenden perfectamente en castelán, en galego, levamos uns anos cunha profesora que lle dá a clase de inglés en inglés, ao principio chocaba, non estaban habituados, era un inglés con castelán, e tamén tivemos compañeros con galego, perdón, pero agora, os últimos anos é unha compañera que dá clase de inglés en inglés, desde que entran pola porta hasta que salen, eles falan en inglés. A miña maior sorpresa é nos cativiños, que temos anticipación en aquel, que cando aprenden vai, pois todo o día din vai, e cando aprenden algo todo o día falan daquilo. Quer dizer, é a novedade, non? É o xogo da lingua que tan fermosas que son, todas elas. Entonces, eu penso que un pouco vendovos a aquela asociación e a esta asociación, este é o problema que ten o galego. Todos os políticos
abandeiran en dependendo. Fixos un decreto, despois corrixise aquel decreto, despois volvese a facer outro decreto. Pero tan difícil é deixar as cousas que circulen unha vez que se lle dou o auge, que é certo, e eu comparto, de que antiguamente non tiña, un pouco que dicides vos, ese valor a lingua, que dicir, o galego estaba totalmente desprestigiado. Eu traballei en Cataluña un ano, e en Cataluña o catalán estaba totalmente prestigiado, porque falaba a clase alta. Nós aquí falábamos a clase baixa, os agricultores, os gandeiros e pouco máis. Pero tamén teño lido cantidad de veces que durante a ditadura estuvo prohibido. Non, a miña casa non estuvo prohibido. É que non sabíamos falar outra lingua. Quer dizer, e daquela tamén xa franco, xa teño 53 anos e, polo tanto, a miña infancia da época franquista. Pero a realidade agora eu creo que non debe ser o de abandeirar. Non debe ser a que se hai un cambio de goberno, cambio a lei de educación, corrixo 4 historias, porque ao final casi queda igual, Eu, con todo o respeto para os oyentes, digo que facemos como aos cans. Eu teño un can que cando levo de paseo vai poñendo a súa marca en cada árbore por onde pasou outro. Pois isto ven sendo exactamente igual. Quer dizer, o político, aquilo que fixo o anterior, aínda que só sea pegarlle unha pincelada sobre unha letra, xa cambiou. Os meniños, cando lle poñen o punto aí en infantil, vai enseñar a ver se quedou ben. Bueno, pois isto casi facemos igual. Eu creo que a lingua debémola deixar seguir crecendo ela, e seguir crecendo simultaneamente, porque eu creo que non debemos poñer a ninguna por encima da outra, pero refiro a calquer lingua, non solamente ao galego e ao castelán, a calquera. Desde a administración pretenden que os cativos aprendan inglés en primaria, chegan a secundaria, dan a opción de francés, en certo momento barallouse a posibilidade incluso dun terceiro idioma máis. O sea, por un lado estamos manexando de que aprendan os máximos idiomas posibles e nós aquí guerreando si galego sí ou si galego non, ou si primeiro castelán ou si despois galego. Non. Oye, agora por intereses económicos hai a leche de xente que España aprendendo chinés. Este día vía un documental ou un reportaxe en televisión, pero moreas de persoas, sobre todo nas grandes cidades, por interés económico, por interés de salida profesional posiblemente. Bueno, pois aquí pasará o mismo. Si van dominar as dúas linguas, que é o objetivo da lei e do decreto, que rebaten a primaria comprendendo ou dominando aquelas linguas que imparten castelán, galego e inglés. Ninguna delas unha por encima da outra. Eu sigo na mesma tesitura e que sigo pensando que na maior parte dos centros educativos así se respeta. Oye, nós todos levamos un pequeno político dentro e ás veces deixámonos ao mellor influir demasiado, digo nós como profesores ou como persoas, influir demasiado na ideología que poidamos ter. É posible, eso é inevitable, é algo do ser humano. María, notaches que o bilingüismo che foi de axuda na túa formación en outras linguas, por exemplo? Sí, eu sí, de cara a aprender outras linguas, mesmo por similitude, como pode ser o francés, o portugués, o galego, pois sí que me resultou máis doado. Imagino que tamén por se alguén se pon a falar, a aprender alemán despois de ter aprendido inglés. O sea, eu penso que todo o que sexa cultura enriquece unha persoa e dache moita máis fluidez para logo manexarte, pero claro, traballando. Tamén hai xente que, vale, pode ter moitas máis trabas, pero é que algúns somos de letras, como quen di, outros somos de números, eso houbo sempre. Non sei, eu penso que eso, todo o que sexa cultura, che de fluidez para comunicarte con coa túa xente, con xente de fora, co que sexa, penso que é riqueza. Quedábame co caso que vimos no vídeo do neno este que era galego falante e que dicía, eu prefiro castelán, pero claro, porque dende pequeno tiven os libros en castelán. Eu penso que habería que ver dentro duns anos os nenos que están agora comezando e todo eso, se tiveron realmente unha problemática, se viron oprimidos, porque o mellor na casa son castelán falantes, como o caso contra este neno, e cos libros en galego pois os prefiren logo ou algo así. Eu penso que depende da facilidade do neno, do caso que sexa, pero eso, está un 50% estipulado. Eu agora mesmo estou nun centro facendo prácticas nunha cidade que, bueno, o contexto do centro é castelán falante, estáse respetando. E que asignaturas tienen? ¿Tú lo has preguntado? En este caso estoy en una etapa de infantil. Yo te digo que, claro, infantil es diferente, porque tiene que ver el contorno de la familia, pero de verdad, créeme, es todo, es todo. ¿Y eso para qué sirve? A lingua materna sexa galego, que nós eso no meu centro témolo moi en conta. Claro, é que la realidad, o sea, si se da el 100% en el aula, se da el 100% a todos. No se tiene en cuenta que uno, como en su casa, no. Perdón, María, é que a situación é moi diferente do reportaxe que facíamos de Villa García, ou que ao mellor o fagamos de Santiago a Coruña, que o fagamos en Escalabote ou o fagamos en outro lado, claro. A realidade é moi distinta. Yo en Vigo te diré que en Vigo y las ciudades grandes los niños han notado
que de repente su lengua ha desaparecido en la enseñanza. Sí, pero seguramente si collemos un colexio das aforas de Vigo sea diferente a un colexio do centro de Vigo. Pues mira, las encuestas que han hecho los de la Surgapa, tendrías que ver las respuestas, Perdón, concretamente eu estou nun centro de Vigo, un centro do centro urbano, e respétase. Eu o que vexo é polo... infantil. Bueno, pero tamén tes conhecemento de outras etapas, ves como traballan outros profesores con outros nenos. Eu estou che dicindo que se a maioría da clase é castelán falante, respétase. Teñen as súas cousas ou as súas asignaturas que se dan en galego, pero respétase. Por exemplo, en infantil, os nenos pois son castelán falantes, fálaselle en castelán. Teñen, por exemplo, o momento de poñer a data do día, pois en galego, para que vayan aprendendo palabras, ou unha palabra nova que aprenden, pois como se diría en galego, ou hai contos que se lle len en castelán, outros en galego. Son muy pequeñitos, pero es que las vocales son obligatorias, que ir al colegio, ¿no? O sea, mi hijo, por ejemplo, tiene 8 años y no tiene nada en español, creo que en la clase de plástica. Y es lo que tenemos, y todos los niños son castellanohablantes en el colegio. En que lengua lle fala, profesor? Pues en gallego, ¿qué remedio le queda? Pues es que hay unas inspecciones de miedo. ¿Tú crees, sabes el miedo que tienen? Yo tengo constancia de, en otros centros, que si el niño habla en castellano, se le recrimina y se dice, no te entiendo. Y estamos en España, y en la Constitución pone que el idioma oficial es el castellano, es el español. Yo es que lo que veo un poco es, la otra postura la veo como de revancha, de como, es que como se ha perseguido tanto a la gente que se habla en gallego, ahora me tomo la revancha. Entonces es todo lo contrario. Yo creo que los extremos siempre son malísimos. Es que tiene que haber unha convivencia. Francisco estaba pedindo a palabra. Sí, non, simplemente quero dicir que efectivamente pois esta suposta realidade, non, que se vende se debuxa, non é, sin embargo, pois aquí di moitos estudios, non? É dicir, hai un informe pois demoledor do Consello Escolar de Galiza, non, con datos dos últimos anos que se facía público, por exemplo, en 2006, e que alerta claramente pois do incumprimento generalizado da presenza do galego en todo o sistema educativo non universitario, e xa non falemos do universitario que antes se falaba aquí, onde hai pois na maioría das universidades non se supera o ni sequera o 20% da docencia. Na miña universidade, por exemplo, onde eu estudiei, na Universidade da Coruña, non se chega ni sequera ao 10% do ensino en galego, e hai moitas asignaturas e moitas carreiras onde ni sequera se escoita unha palabra de galego durante os 5 anos de carreira. En este caso, pois, é dicir, hai outros estudios, por exemplo, como o da área de normalización da Universidade de Vigo, que din que un 75% dos centros de ensino medio de Vigo e da súa comarca non chegan ao 50% de ensino en galego. E o mesmo no meu instituto, eu non estudiei no instituto hai tantos anos, e a única asignatura que tiña en galego era a lingua galega. É dicir, eu son da Coruña, o meu instituto efectivamente era castelán falante, pero que non se cumpría absolutamente nin o mínimo que marcaba a legislación. Eu estudiei co decreto anterior, co decreto 247, que establecía un 30% de materias en galego. E a mí simplemente se me deu clase en galego, e todos os casos que coñezo, por exemplo, a miña irmán, Historia de Galiza, dábaselle en castelán. É dicir, de que estamos falando, non? Estás hablando de antes, estamos hablando de ahora. No, pero que agora é exactamente igual. Mira, solo la lengua castellana como lengua. En cuanto al estudio que has mencionado de la Universidad de Vigo, hombre, yo espero que no se mencione al área de normalización de la Universidad de Vigo, que ha elaborado una campaña que se llama Europa Plurilingüe, quen sabe galego sabe máis, que está basada en mentiras. Y han utilizado el nombre de una universidad dejando quedar mal a muchos profesores que están indignadísimos y nos llaman a diario porque quieren que esa campaña se retire. Y se ha hecho con fondos públicos. Se falsea la realidad de los modelos lingüísticos de Europa. Lo puedo demostrar porque hemos hecho un contrainforme y se lo hemos hecho llegar a todos los centros de enseñanza. No se le puede mentir a la gente de esta manera sobre cosas de las que no tiene información, pero afortunadamente nosotros sí se la hemos dado. Se habla de Finlandia, cuando en Finlandia se hace lo que pedimos nosotros. Todos los países que se mencionan tienen un modelo muy similar al nuestro. Y se miente a la gente, con toda la tranquilidad del mundo. La universidad, por favor. Esperemos que el rector se desmarque de esta campaña porque es una vergüenza. O sea, que todo lo que venga del área de normalización de la Universidad de Vigo es mentira. Y no se ría, porque esto se puede comprobar en nuestra página web. Los mejores expertos en sociolingüística. Pues mire, son unos mentirosos. Pues no. Y no tienen vergüenza. Pues no. Lo tenemos en nuestra página web. Invito a cualquiera a entrar allí y lo puede ver. Con enlaces a las páginas oficiales de estos países. Enlaces a páginas oficiales, con datos contrastados. Uno por uno lo hemos desmontado. Y esto es lo que se está haciendo, mintiéndole a la gente. En esto y en muchas cosas. Comparto totalmente. Querías simplemente dicir que non sei ahora a realidade da universidade porque eu xa choveu desde que pasei por ela, pero me imagino que seguirán chegando muchachos e alumnos de outros lugares de España
non só galegos, como pasaba na miña época, e ao mellor ese é un pouco o descenso que tú apuntabas dentro da universidade, se non fan dous grupos, para castelano parlantes e para galegos parlantes, que me imagino que na universidade eso non funcionará así. Digo isto porque eu teño unha fillada que o ano que ven vai, bueno, intenta facer medicina. De entrada se dixeron que veñen 80 persoas de fora, para as 200 plazas que hai en Santiago. Me imagino que eses 80 é un grupo importante, non sei se todas de Portugal, de fora foi o que me dixo o meu irmán, pero digo que, lóxicamente, se algúns son de Castela ou polo menos de Galicia para lá, como lle falen galego, van sentar a pouco. Na miña carreira, polo menos, seguro que todos éramos perfectamente daqui, e ademais a maioría galego falantes, e tivemos a maioría das asignaturas en castelano. Eu non pasei por esa época, eu pasei pola época na que, estando de mestre en Escarabote, tuve que dar clases de galego sin haber estudiado galego nunca. E máis, sin saber explicarme en galego. E o ano, como era mestre de sociais, como digo os cativos, cando se implantou de que as sociais tiñan que ser en galego, a mí faltábame o rodaxe de explicar en galego, non de falalo, pero si de explicalo, non? E de memorizar en galego e buscar esas palabras. E claro, tiña moitas dificultades. E pidinlle un aplazamento ao inspector que tiña daquela época, deixoume un ano para que me fora rodando. Pero aínda sigo sin entender por que o Tajo ten que ser Teixo, ou porque o Duero ten que ser Douro. Contra, se é Douro, eu se eres Peter, eres Peter. E se eres Juan e non cambiaste o nome a Xoán, eres Juan, creo. E creo que nos libros deberían ser así. Os termos galegos deben ser galegos, e os termos castelán ou ingleses, pois, lógica que o neno os aprecian eso. E, bueno, e os libros, en cambio, que manexamos en primaria, o Teixo é Teixo, o Douro é Douro, e, bueno, e moitos máis que lle cambiaron o nome ao galego, que creo que non se debería facer. E que lle genera problemas aos rapaces, Facemos unha breve pausa de novo para a publicidade e volvemos xa co terceiro bloque deste debate en torno ao bilingüismo na educación en Galicia. Estamos de volta en Canal Rías Baixas no programa de debate Contrastes para seguir falando, afondando sobre o tema do bilingüismo na educación en Galicia. Como saben vostedes, este é un programa interactivo no senso de que vostedes poden acudir á nosa página web a www.canalriasbaixas.com e poden comezar a aquecer motores para este debate plantexando preguntas a todos os convidados ou a calquera deles dos que acuden aquí en particular. E paso a lerlles algunhas destas preguntas que nos chegaron hoxe, como lles digo, a www.canalriasbaixas.com. A primeira delas é para Francisco Rey. María Pérez pregunta: por que reivindicas o dereito a vivirmos en galego e negase o dereito a vivirmos en español? É este o concepto de democracia que teñen as persoas que compoñen a mesa pola normalización lingüística? Ben, nos reivindicamos o dereito a vivir en galego porque o obxectivo da nosa asociación é a defensa dos dereitos das persoas galegofalantes, da comunidade lingüística galegofalante. Entón, nese sentido, nos partimos da constatación de que esas persoas galegofalantes non temos os mesmos dereitos. Hai moitos ámbitos sociais nos que o galego segue excluído ou nos que o galego segue gravemente marxinado e, por tanto, os nosos dereitos tamén son constantemente vulnerados. Entón, por iso, nos reivindicamos o dereito a vivir en galego, pero, evidentemente, un dereito libre para quen así o queira. Evidentemente, nós tamén reivindicamos o dereito de calquera outra persoa a vivir en calquera das outras linguas que hai na nosa sociedade. Entendemos que o uso que cada quen fai dun idioma ten que ser un uso libre, mas evidentemente, se queremos falar de liberdade, temos que partir dun plano de igualdade entre as linguas. A liberdade non é posible sen a igualdade. Ben, temos outra pregunta para Elena Herrera, a nai que hoxe nos acompaña. Querida Elena, ¿te parece bien que se nos obligue a educar a nuestros hijos en una lengua que nosotros no hemos elegido? ¿Existe realmente libertad en Galicia? ¿A dónde vamos a ir a parar? Pues yo creo que no, que realmente no, yo no me siento igual en igualdad de condiciones, sobre todo porque no se me está dando la opción. Cosa que creo que, por ejemplo, con las galiescolas hay gente que sí que tiene opción de la totalidad, ya que estáis hablando de que no hay la totalidad de las asignaturas en gallego, que yo creo que sí que las hay. La gente que sí que las quiere tiene la posibilidad de trasladarse a esos centros, y yo no tengo la posibilidad de que, si quisiera el 100% en castellano, que ya he explicado que no es mi punto de vista, veo bien el gallego, tener la posibilidad de tener un centro donde se le imparta el 100% en castellano.
Vamos con outra pregunta, tamén para Francisco Rei de Ignacio. Gustaríame saber por que dende a Mesa pola Normalización Lingüística estáse a facer un traballo tan tedioso por conseguir destrozar a nosa lingua. O ritmo que levan van a seguir que en Galiza non nos entendamos. Por certo, enhoraboa pola súa imaginación en inventar palabras, digo ben. A última que me enterei é que xa non se di aire, agora temos que decir ar como a voz do arrieiro. En fin, levo 3 días explicando ao meu avó que isto de inventar vai ser pasaxeiro. Gracias. Ben, hai que indicar por unha parte que a forma normativa en galego é aire, non é ar. Ar é unha forma viva no portugués, é unha forma viva tamén en determinadas zonas de Galiza, e en todo caso é unha forma históricamente presente no noso idioma, ainda que hoxe non sexa oficial. Eu, por exemplo, vivo nunha cidade, a Coruña, onde unha das portas de entrada á cidade bella é a Porta de Ares ou Porta dos Ares. Chamouse así sempre, e incluso cando se castelanizou o nome, pasou a ser Puerta de Ares ou Puerta de los Ares. Xa moito máis recentemente cambiouse por Puerta de Aires, máis a xente da cidade bella, por exemplo, o meu pai é veciño da cidade bella da Coruña de sempre e seguille chamando Porta dos Ares, ou evidentemente podemos pensar pois no concello de Ares, na comarca de Ferrol, que non se chama así polo programa informático de descarga de música, non? Ben, seguimos con máis preguntas, neste caso xa da tónica xeral do programa. A Xunta de Galicia está emitindo numerosas subvencións para a práctica, para a normalización da lingua galega en distintos ámbitos. Que lles parece aos convidados de hoxe estas subvencións? Son sensatas e convintes, como reclaman dende Galicia bilingüe? Son necesarias, como din dende a Mesa? Que opinan? Eu creo que ten que haber subvencións para cubrir os ocos que o mellor o mercado non pode cubrir. Pois, por exemplo, se hai que editar un libro e ningún editorial cubre ese custo porque non lle é rentable, pois si a Xunta ten que axudar, por exemplo, e sobre todo, aínda que supoña un costo adicional, que os galegofalantes teñan respectado os seus dereitos, é dicir, aínda que non sexa rentable dende o punto de vista da administración, hai que respetar eses dereitos, aí sí. Ahora ben, o que está a facer agora é dar subvencións polo feito de utilizalo, mesmo a xente que non o quere utilizar, e ás veces, mesmo no comercio, pode incluso haber un conflicto de competencia entre empresas. Se unha persoa quere utilizar o galego e hai unha axuda polo coste real que eso supón, pareceme ben, pero que non se pode primar económicamente por utilizar unha lingua. Eso é injusto. Aparte crea unha sensación de ficción, que non é real. Que pensades? Ben, eu considero que é necesario, dicir que se parte dunha situación de anormalidade, como aquí vive o galego na maioría dos sectores da nosa vida diaria, é evidente que hai que promover de alguna maneira o seu uso, e unha das maneiras de promover é evidentemente mediante as subvencións ou subsidios, polo menos mentre o galego non estea normalizado a todos os niveis, non? Por exemplo, concretamente podemos falar do comercio. Nos entendemos, por exemplo, que é errónea a decisión que tomou o goberno galego, por exemplo, de suprimir as axudas directas aos comerciantes que libre e voluntariamente querían rotular os seus comercios en galego e querían recibir axudas e subvencións por iso, como tamén no seu día denunciábamos que as axudas millonarias que recibían por ese mesmo concepto moitas empresas non se destinaban en absoluto ao uso do galego, non? Como tamén, por exemplo, reclamamos casos concretos, por exemplo, Asterix e Obélix, por exemplo, o cómic en galego editouse desde 1974, antes incluso da morte de Franco. Nun determinado momento, a editorial que asumiu iso non lle pareceu rendible, suprimiu a edición de Asterix en galego, os últimos números non puidemos lelos en galego, as persoas que somos xiareiros deses personaxes de cómic, e nós evidentemente tamén lle reclamamos neste caso concreto, a Xunta que evidentemente se poña en contacto ca editorial, con Salvaz Bruño neste caso, e financie esa edición en galego para que as persoas que queiramos ler Asterix en galego poidamos facelo. Unha última pregunta antes das conclusións. Pensan vostedes que ten algo que ver a intensificación desta polémica co período no que estamos vivindo claramente preelectoral? Pensades que hai algunha conexión? Yo le puedo asegurar que en el caso nuestro, cuando empezamos estaban las elecciones municipales, después dijeron que nos íbamos a presentar a las elecciones, aquí seguimos, después pasaron las generales o las autonómicas y seguiremos hasta que lo consigamos. Pasarán a lo mejor alguna elección más, pero no vamos a parar, y si esto no se arregla en Galicia, lo plantearemos en Madrid, y si no en Europa, y si no en la Luna, pero hasta que consigamos que haya igualdad de derechos, no vamos a parar. ¿Descartan una vía política para reivindicarlo, por ejemplo, que sería una vía legítima? Por supuesto, porque nosotros tenemos, en Galicia hay gente del PSOE, gente de UPyD, gente de Ciudadanos, gente del PP.
del bloque pues no tenemos, francamente, que se hayan declarado. Pero los otros partidos sí, entonces no podríamos optar por ninguna opción política y además solo nos dedicamos a la lengua. No sabemos nada ni de economía ni de sanidad, o sea que nosotros solamente lo que queremos es que los partidos se den cuenta, los políticos, de que esto es importante y de que lo mejor es legislar en tolerancia. Ten algo que ver ca política este movimento? É posible. Cando se chegan estas datas normalmente sempre salen as bandeiras á rúa, non? E, pois, bueno, cada un manifesta un pouco aqueles problemas ou problemillas que ten e ás veces estos andamos máis do que a realidade demostra no día a día. Home, o problema da lingua trémolo desde fai tempo, como dicía Gloria, pois non é unha cousa de que salira onte porque onte hubo unhas manifestacións, pois non creo que sea iso, pero bueno, que sempre se aproveitan para facer algo máis de barullo, sí, a prova está en que a administración di un 25% de participación e creo que a mesa un 80%, moi mal contan os uns ou os outros, porque é triste, non? Que sempre hai esas grandes diferencias, pero hainas en todo, cando había manifestacións en Madrid, uns vían 3 millóns e outros vían 300.000, chico, había unhas diferencias terribles. Bueno, pois sí, chegan as eleccións, hai que dar algo de caña, algo de barullo e a ver o que se saca deste, a ver o que trae a rede, non? Como digo os mariñeiros do Escarabote, a ver o peixe que vai na rede. Chegamos á quenda de conclusións e comezamos pois no sentido inverso o que comezamos a plantexar as posturas de cada un e facémolo con María Villaronga, representante do alumnado galego. Bueno, eu vou me mantener na liña máis ou menos de todo o debate. Penso que a realidade da que falaban Gloria e Elena non é así en todos os centros, que non creo que se este impoñendo. Creo que sí que o galego en moitos centros, non estou dicindo que en todos, en moitos centros subordinado ao castelán. É a miña opinión, total. Sí. De feito, de cara a cando decías ti que, bueno, que se mentía, que realmente que non era igualdade de condicións, entón toda a xente tan só do ensino medio que onte se manifestou deben de ser os mentireiros, non sei. Mira, por onde son estudantes están na realidade do día a día dos centros e a eles impartiránlles unhas horas lectivas nunha lingua ou noutra, non? Eu penso que habería que preguntarlles a eles tamén, non só pararnos na etapa dos nenos pequenos, tamén do ensino medio, porque polo vídeo que vemos que tamén os nenos pequenos é normal que se lles pon unha cousa nova ao principio, pois se vai custando máis. Mirar máis, facer estudios abarcando máis campo de educación, xa que nos estamos centrando desto, deixando de lado política, todo iso, porque vale, tal vez non se quera usar para eleccións, pero dende logo sí que hai varias ideoloxías políticas que se están aproveitando disto. Ojalá se aprovecharan todas, así nos hacían caso. Sí, deixámola eso, que nos centremos no ensino en opinión dos estudantes, que se examine realmente o que pasa nos centros, que os que falamos galego teñamos unhas asignaturas en galego, teñamos o dereito a recibir información, educarnos na nosa lingua, bueno, respetando. Grazas María. Seguimos coñecendo conclusións. Neste caso falamos ca representante da NAI de alumnos, neste caso Elena Herrera. Elena. Bueno, pues yo para concluir digo que soy defensora de la libertad, creo que vivimos en una democracia. Yo no quiero que mi hijo sea un conejillo de indias en el aspecto de que si después sale mal, ay, qué pena que ha salido mal, volvemos al castellano. Yo creo que es una realidad que a nadie le ha ido mal por saber el gallego que sabe. Y yo sigo pensando que es una revancha a la hora de que los que piensan que se tiene que estudiar todo en gallego se han sentido en algún momento discriminados y en definitiva, bueno, pues eso, que yo creo que las dos tienen que convivir y las dos lenguas y que es un pouco de sentido común. Ben, seguimos coñecendo neste caso as conclusións que nos presta Ramón Rodríguez, mestre do CEIP de Escarabote de Boiro. Bueno, pois eu sigo na mesma liña. Digo que o galego é unha lingua totalmente viva, non precisamos nin subvencións, nin axudas, nin historias, quer dicir que a deixemos seguir camiñando. Posiblemente haxa que facer co galego e co castelán, se seguimos nesta guerra de intentar impoñer unha por encima de outra, facer como se fai cos outros idiomas, co inglés e co francés, sempre cando haya unha demanda entre o alumnado, e creo recordar que son 10 alumnos como mínimo, créase ese aula. Nós temos no meu centro unha profesora de francés, nomeada como profesora de francés, e non temos ningún alumno de francés.
dá outras áreas, non é que non está de brazos cruzados todo o día, dá outras áreas. Pero digo que eso demostra un pouco que os pais, cando entran no centro, dá opción de inglés e francés, e si a min gustaríame que non tiveramos que chegar a isto, pero si realmente a forza e o movimento na procura, unha defensa de que o galego non se quede, perdón, o castelán se queda atrás, sería ou provocaría isto, pois habría que facelo. A min encantaríame que cando os políticos empecen a falar, que falen de todo, de economía, de barcos, de todo o que queiran, pero que deixen a educación e o idioma aparte, porque cada vez que o tocan, eu creo que o escoñan máis, creo que o fastidian. Entonces, creo que son cousas que as que non deberíamos xogar, pero ningún político, quer dicir, eso está aí, e cada vez que entra un remendámoslo un chisquiño para dicir que agora é a lei, antes é a LOE, despois é a LOCE, e se comparamos, as diferencias casi que non existen, iban sacar a religión, resulta que agora vamos sacar os crucifijos, pero cando xuran diante do crucifijo os políticos. Outro día dicía alguén na radio, porque tíamos que tamén reclamar ya era o Madrid as Copas de Europa que ganou na época franquista. Bueno, eu que son barcelonista, pois me gustaría que se fixera. Quer dizer, creo que son cosas que as que non debemos xogar. Eu creo que o idioma, a lingua, creo que é máis seria. Todos nacimos galegos e somos galegos e sentimos galego. Bloque, PP, PSOE, me dá igual. Antes comentaba críos ou persoas que se criaron comigo que teñen ideologías diversas e son os máis abanderados do galego, pero si eu recordo cando era o paleto do barrio e eles eran os señoritos porque todos falaban castelán. Eu recordo cando estaba no colegio levar un guantazo por falar en galego no patio, pero non porque fora galeguista, porque non sabía falar castelán. E levei un guantazo de pequeno. E ir coa miña nai á praza e miña nai pedir 1 kilo de conego, porque conejo pensaba que era galego e que eso era paleto. O sea, que esa era a realidad que había, pero hoxe non hai. Entón, para que estes debates ou estas guerras? Home, eu entendo que a mesa é o traballo que tedes que facer. Eu dixo aos sindicalistas, tedes que defender todo, porque senón non necesitaríamos sindicalistas. E a mesa, pois, bueno, é o seu objetivo, e, lóxicamente, ten unha base, un fundamento. Gustaríame que non porque non quixera eu, que non existirades porque non tuverades un motivo de existencia. Gustaríame. Quer dicir, que eso demostraría que o galego funciona. Gracias, Ramón, polas súas conclusións. Seguimos rematando a quenda de conclusións con Gloria Arago, representante de Galicia Bilingüe. Sí, pues a mí me gustaría pues que los chicos que ella menciona, pues que quizá no ven respetados sus derechos, los vean respetados. Me gustaría que el señor Rey pues recapacitaran un poquito sobre este tema y se dieran cuenta de que los padres que hemos tenido que ponernos a trabajar sin subvenciones, ustedes tienen muchas, nosotros no las tenemos, estamos dedicándole nuestro tiempo libre a algo porque creemos en ello y porque creemos que no es justo lo que está pasando. Lo hacemos simplemente porque creemos en ello y porque queremos a nuestros hijos y estamos muy preocupados. Y lo que sí quería decir a los padres es que nos están llegando muchos avisos, lo estaba comentando ella hace un momentito, de padres que dicen que no se les deja hablar a sus niños en clase si hablan en español, que se les tachan los deberes, que se les baja la nota, que no les dejan llevar los libros en castellano y algunos lo prefieren hacer. Entonces nosotros hemos elaborado un escrito dirigido a la administración porque hemos analizado la ley y nos hemos dado cuenta de que la ley puede hacer que la administración imponga la lengua al profesor, pero no al alumno. Entonces hemos elaborado un escrito, una madre de Pontedeume consiguió que nos dieran la razón, en este caso se la dieron a ella, y ha conseguido que reconozcan el derecho de llevar los libros en castellano y que el niño use libremente la lengua en la que mejor se exprese, aunque el profesor por ley esté obligado a hablar en gallego. Y bueno, hemos presentado 2.000 padres más se han unido a nosotros y simplemente queremos que sepan que hay ese derecho, que el niño no se le puede impedir en clase hablar en el idioma que quiera y llevar los libros en el idioma que prefiera, nada más. Moitas grazas. Concluímos xa con Francisco Rey, representante da Mesa pola Normalización Lingüística. Ben, pois a Mesa é unha asociación que vai nestes momentos para os 4.000 asociados e asociadas, moitos deles aquí no Salnés, que leva facendo un traballo ininterrompido desde hai máis de 22 anos, que é de sobra coñecido. Aquí mesmo nesta comarca temos feito campañas ben importantes, como por exemplo a campaña que reivindicaba o topónimo Arousa, cando se sacara aquel modelo de coche da marca SEAT. Nós imos seguir realizando o traballo que desenvolvemos até de agora e imos seguir defendendo, lóxicamente, os dereitos das persoas galegofalantes mentre sexa necesario, tamén co mesmo obxectivo que antes comentaba Moncho, que evidentemente nós sempre dicimos, o obxectivo da Mesa é poder chegar algún día a pechar o chiringuito, que non sexa necesaria. No momento en que a Mesa non sexa necesaria, evidentemente entenderase que lóxicamente todas as persoas galegofalantes temos garantidos os nosos dereitos, mentre iso non aconteza, evidentemente nós aí seguiremos e seguiremos desenvolvendo o noso traballo. E por certo tamén aproveito para comentar
que desde a mesa puximos valorar a posibilidade de pedir a dimisión do delegado provincial de Educación da Coruña pola resolución que antes comentaba Gloria sobre a nai de Pontedeume. Entendermos que é unha resolución que non se ampara na legalidade nin no que di o decreto. Moitas grazas a todos por estar con nos aquí esta noite. Esgótase noso tempo do debate. Decirlles que volveremos a semana que ven tamén con outro tema de actualidade dende aquí, dende o Hotel Ciprés en Vilagarcía, na estrada entre Vilagarcía e Pontevedra. Sen máis, emprazámolos para a nosa páxina web www.canalriasbaixas.com, onde continúa o debate, se queren tamén nas súas casas. Grazas por estar aí e deica a vindeira semana. Ao longo das sucesivas semanas. E sen máis, despedímonos desde aquí, agradecéndolles a súa presencia e volveremos a semana que ven, dende aquí, dende o Hotel Ciprés, na estrada entre Pontevedra e Vilagarcía. Grazas de novo, ata logo.